En Marea demandará a Xunta que asuma a rede de atención temperá en Galicia. Así o firmaron esta mañá o portavoz de En Marea, Luis Villares, e a deputada Paula Verao, durante unha visita a Pobra do Caramiñal, onde recolleron as demandas do Concello con relación ao Centro de Atención Temperá. Presentarán tres iniciativas para mellorar este servizo. En Marea levará ao Parlamento Galego tres iniciativas para mellorar o servizo de atención temperá que se ofrece no CAF da Pobra do Caramiñal. Así o anunciaron esta mañá o portavoz de En Marea, Luis Villares, e a deputada Paula Verao, que se desplazaron ata o Concello da Pobra a petición do alcalde Xosé Lois Piñeiro e o edil de Servizos Sociais Miguel Alamancos. O concelleiro de Servizos Sociais deu conta da problemática coa que se atopa o Concello á hora de afrontar este servizo. Segundo explicou Miguel Alamancos, as subvencións que outorga a Xunta de Galicia para este servizo no que se atenden a 100 nenos e nenas da comarca e que ascenda a 94.000 euros, chega normalmente con varios meses de retraso, polo que o Concello se ve na obriga de asumir os gastos. Por outra banda, a complicada tramitación que deben realizar absorbe boa parte do tempo dos traballadores. Creemos que é un servicio necesario, por iso desde a nosa postura sempre o quixemos manter e sempre o quixemos aumentar, pero creemos que hai moitos puntos que se deberían de mellorar responsabilidades que a Xunta debería de tomar, non? Temos unha subvención que é moi difícil de tramitar, que leva moitísimo traballo atrás, que resta tempo para que os profesionais dediquen o que realmente é importante, que é as sesións que fan cos rapaces e rapazas que acuden, que nos está quitando moito tempo que deberíamos dedicar a ese servicio, non? A parte, temos a problemática de persoal, problemáticas de contratación, que, como sabedes, non é só neste servicio, sino é todo pola lei de contratación, que limita os contratos no tempo. Dende En Marea defenderán que a Xunta, que ten as competencias, asuma a rede de centros de atención temperá en toda Galicia. Das cuestións que lle imos trasladar á Xunta e que para nós é fundamental é que debe entender a importancia do Servizo de Atención Temperá como precisamente garante da igualdade de oportunidades para todos aqueles nenos e nenas que precisen un reforzo na súa primeira etapa de 0 a 6 anos, e para iso, pois, o que queremos tamén é parabenizar ao Concello da Pobra do Caramiñal, porque neste caso asume un servizo esencial e comprométese a prestalo con calidade non só para o propio Concello, senón para un entorno comarcal, e nos entendemos que isto é responsabilidade da Xunta. A propia Asociación Galega de Atención Temperá ten denunciado que non hai unha rede que cubra todo o país, é preciso desenvolvela precisamente por esa igualdade de oportunidades que este servizo garante, e ademais é que a Administración con competencias en materia de sanidade, asistencia social e educación, que son, digamos, as tres variables que conflúen na atención temperá, son as vías que polas que se detecta e nas que hai que traballar, nos, pois, defenderemos que a Xunta asuma a necesidade de ter unha rede en todo o país e que, no caso, neste caso concreto, están prestando os concellos este servizo, que non entorpeza. A máis disto, En Marea presentará tres iniciativas para resolver os problemas do CAF. A primeira delas, que as subvencións se entreguen en prazo. A simplificación de trámites é a segunda. E a terceira, a mellora de recursos. Xa que a carga de traballo neste servizo fai que actualmente haxa nenos en lista de espera. Con isto se cumplirían tres funcións, fundamentalmente. En primeiro lugar, unha atención inmediata. Os nosos menores non poden agardar, non pode haber listas de espera no caso dos menores. E neste momento hai 6 menores en lista de espera. A educación, a formación, a inclusión social non admiten lista de espera. Por lo tanto, é necesario mellorar esta situación. En segundo lugar, garantir o acompañamento dos menores durante toda a súa etapa formativa. O que non podemos é someter un centro como o CAF aos vaivéns da inestabilidade laboral, deixar de contratar, volver a contratar e que pasen períodos sin os profesionais suficientes, porque quen resultan perxudicados son os 125 menores, que son persoas que están detrás disto. E en terceiro lugar, porque este sistema garante a conciliación do traballo e da educación nun espacio familiar. O alcalde de A Pobra agradeceu a visita e as atencións de En Marea coa vila. Nos dan a posibilidad de que o Concello da Pobra teña voz directa no Parlamento galego, nas comisións parlamentarias onde se debaten estes temas, e poder reclamar a solución de toda esta problemática que acaba de explicar moi ben Luis, Paula e Miguel. Trala a comparecencia, os deputados achegáronse ata as instalacións do CAF, onde puideron coñecer de primeira man o traballo que aquí se realiza e tamén as necesidades que se demandan.